Construindo Futuros é un programa que nace da colaboración entre médicos do mundo e a Concellaría de Promoción Económica da Pobra do Caramiñal, co obxectivo de crear rede, de crear un programa de emprendemento que vai dirixido a aquelas mulleres que poden estar vivindo situacións de vulnerabilidade. Nestes momentos, estes tipos de programas son fundamentais, porque estamos vivindo un período donde proliferan os discursos de odio basado nas mentiras. Por eso, o compromiso do Concello da Pobra do Caramiñal é abrir as portas da nosa vila a todas aquelas persoas que queren vivir e traballar con dignidade. Construindo Futuros é un programa de acompañamento integral para mulleres que están en situación de vulnerabilidade que nace para acompañalas no seu proceso de empoderamento, de integración sociolaboral e acceso a unha vivenda digna. Un dos obxectivos de Construindo Futuros é atraer persoas que sirvan para aumentar a nosa poboación, pero dende a base da solidaridade e do apoio mutuo. Este programa non só sirve para a integración de persoas ao mundo laboral, senón que tamén vai actuar como catalizador e enriquecedor da nosa comunidade. Para Médicos do Mundo, o principal obxectivo do programa Construindo Futuros é acompañar un proceso de restablecemento a nivel social, laboral e familiar. A construción de redes de apoio e tamén a xeración de referentes é fundamental para a integración sociolaboral das mulleres en situación de vulnerabilidade. Construindo Futuros é un programa que ten tres piares. O primeiro, a travesía do empoderamento, unha actividade que é o resultado do traballo en rede das persoas usuarias do coworking da Pobra do Caramiñal en colaboración ca rede de espazos colaborativos da Deputación da Coruña. Con esta travesía, que obxectivos se pretenden? O primeiro é que aquelas mulleres que queiran emprender teñan coñecemento do territorio e, como non podía ser de outra maneira, potenciar o traballo en rede co coñecemento daquelas mulleres ou persoas usuarias do noso espazo colaborativo que están xa traballando aquí e emprendendo na Pobra do Caramiñal. O segundo é un itinerario de inserción sociolaboral para as mulleres desenvolvido por Médicos do Mundo que acompaña na mellora da empregabilidade, mentres o coworking de Pobra do Caramiñal realiza itinerarios para acompañar no proceso de emprendemento. Todas estas actividades se realizan dende unha perspectiva interseccional, xa que entendemos que as mulleres non só sufren violencias polo feito de ser mulleres, senón tamén pola súa clase social ou polo seu país de orixe. Entón, todas as actividades teñen esta abordaxe dende esa mirada de interseccións de niveis de opresión. E o terceiro piar. O Concello da Pobra do Caramiñal pon a disposición deste programa todos os seus servicios, como pode ser a vivenda de emerxencia social, porque a vivenda é un dereito, sirve para arraigarnos nunha localidade e facilita o noso soño de emprendemento. A travesía do empoderamento foi unha experiencia magnífica. A verdade é que coñecer a estas persoas que teñen tanta forza de sair adiante é estupendo. Sei que nós lles dimos algo positivo a elas, pero elas a nós encheronnos os corazóns. Construyendo Futuros es un proyecto maravilloso que desde nuestra experiencia podemos decir que debería ser conocido a nivel nacional, porque realmente nos enseña lo resilientes que somos, nos recuerda los grandes que somos nosotras como mujeres, lo mucho que podemos lograr acompañados de personas maravillosas que realmente están interesados en ayudarnos a salir adelante. Y recordarnos, reitero, el hecho de que nosotras podemos siempre.